esta semana un pouco entre algodóns, aí sin traballar co grupo a principios de semana. Vamos a ver si chega o sábado, que pensamos que sí, ¿no? Pero bueno, vamos a ser cautos con él. Sí, o resto do plantel está todo sano e non temos sancións, así que están todos a disponibilidade, digamos. Un momento que sempre queres que tarde máis en chegar, non? Chegou no Carballiño e, bueno, pues desde principios de semana xa a mirar para adiante, non? A pensar no seguinte partido, no rival que temos na casa, volver a gañar como locales para seguir manténdonos aí na zona onde estamos. Bueno, está claro que nós, se hai un equipo que creo que levantou máis resultados adversos nesta liga que a nós, é difícil. Creo que non habrá moitos, non? Incluso podo pensar que non hai ningún, pero é certo que frente a certos equipos o primeiro gol pues todavía se cabe ten maior importancia, non? Porque manexan ben, bueno, o tempo do partido, o que non haxa moita continuidade no xogo. Bueno, hai equipos que o fan ben, o Arenteiro é un deles, pero, bueno, non ganou só por eso, non? É dicir, despois o manexou da súa maneira, pero non ganou só por eso, así que, bueno, hai que aprender tamén dese tipo de partidos que tens que facer, o que temos que facer nós para, se nos vamos a topar unha situación como esa, un equipo como ese, pois como contrarrestalo e a mirar para adiante. A ver, eu creo que un mal primeiro tempo non ten que valer como resumo do que está facendo o equipo no último mes e medio, 2 meses, non? É certo que foi un mal primeiro tempo que nos penalizou con un 0, que non fomos capaces de igualar e por eso non puntuamos, pero máis alá deso que o equipo que volva a dinámica de antes dese primeiro tempo, non? Porque hai moitos exemplos de bons partidos para agarrarnos a eles, para volver a, bueno, pues eso, a nosa dinámica de xogo, que cando está ben ou cando facemos ben e cando estamos cerca de ganar, non? Un dos exemplos de Carballiño é que se nós non estamos ben, pois é máis complicado puntuar. Non somos un equipo que unha mala tarde sexamos capaces de puntuar. Temos que facer as cousas ben, como as podemos facer casi sempre, e cando estamos cerca de conseguir os 3 puntos. Sí, eu creo que sí, non? Que estamos vendo prácticamente durante todos os partidos, non? O equipo físicamente está a un nivel espectacular, é un equipo que ademais vai con intención hasta o último momento de cada partido, este mellor ou peor, pero sempre está competindo os partidos, quere ir a por os puntos, bueno, as pernas acompañan, e iso tamén é moi importante, non? Así que nada, está ben ser capaz de igualar e de remontar partidos, pero, bueno, gusta máis cando o equipo é dominador, cando se pon por diante, cando é capaz de manexar mellor o partido, non ter sempre que ir con ese riscos e con ese esforzo que facemos, que está claro que están facendo moi ben, pero é mellor non ter que facer ese tipo de esforzo, si se pode. E a veces ter máis control, bueno, saber que se os finais do partido normalmente chegamos mellor que o rival, non hai que ter tampouco moita prisa. Se és capaz de abrir o marcador pronto, ben, pero se non, saber que tes argumentos, en ritmo, pernas e vos futbolistas para ganar os partidos en exo ao final. Bueno, é un equipo que cambiou do inicio de liga. Bueno, ahora xoga algo máis combinativo, ainda que é certo que manexa ben tamén o fútbol directo, un equipo con moi bons futbolistas, veteranos, pero moi bons futbolistas, de moi bo pé, de moita calidad, bueno, que é moi importante que non estén en contacto co balón ou que non teñan o balón, que se capaz de dominalos, de presionalos ben para que non estén incómodos, non? Pero un equipo que leva unha segunda volta moi boa, que está salindo dunha situación que a principio de liga era moi complicada, que ten mimbres suficientes para salvarse. Para min é un equipo que ten argumentos a nivel ofensivo e defensivo para facer dano a calquer rival. É un equipo que en Miramar se sinte moi a gusto, non é moi complicado. Nós temos un partido complicadísimo ali, unha expulsión no primeiro tempo e sofrendo moito no segundo. É un equipo que se fai forte na casa, que está sacando bons resultados na casa, pero tamén agora empatou en Pontevedra fai pouco. Bueno, fora de casa fixe un gran partido contra o Móstoles, aunque ao final non puntuou. Bueno, un equipo que ten, repito, como dixen antes, argumentos, ainda que sí que é certo que sou forte na casa, pero eso non é un indicativo de que vai a ser sencillo o partido, non? Porque, bueno, se xogan tamén moitísimo e van a vender cara, non? Unha posible derrota.
Sí, eu creo que é algo que nos facemos bastante ben, non? Que somos capaces de cambiar bueno, pues de sistema, pois moitas veces cos mesmos futbolistas no campo, alternar en función do que pensamos que nos vai ir mellor ou peor contra certos rivais. Bueno, creo que é unha riqueza táctica importante para o equipo, non? É certo que ao principio, bueno, eu utilizo a palabra cenicienta porque oí no primeiro partido de Liga que non lo dixeron, non? Que era moi importante ganar aquel primeiro partido porque éramos a cenicienta do grupo. Entón, como me quedou eso grabado, pues bueno, se éramos a cenicienta para moitos, pues pouco a pouco fomos demostrando que algo máis que cenicienta somos, non? Pero seguimos aí na pelexa, por eso utilizo a palabra. Primeiro, ter personalidade, non? Saber ter claro o plan de partido que queremos, ser un equipo que vaya a por os puntos desde o pitido inicial, non? Que non teñamos que, bueno, eso, que ir a remolque, que o Marino, os futbolistas, repito, de calidad, que ten varios futbolistas de moita calidad, pois non estén cómodos co balón, bueno, que os fagamos sufrir, non? Que lles coste defendernos, que lles coste ter o balón. Eu creo que é o mellor partido que podemos plantear agora a posibilidade de empatar antes de xogar un partido non é a miña idea, non? Nunca é a miña idea, da igual que este enfrente. Outra cosa é depois o que se vai dicindo o propio partido, pero nós creo que ahora mismo temos que ser un equipo pois sin grandes presións, non? Un equipo que quera facer as cousas ben por nós mesmos, por la ilusión de manternos aí arriba o máximo tempo posible, alargar esa posibilidade de poder xogar unha fase, bueno, pois un playoff. Hai moitas cousas por as que debemos de ir ao partido máis con ilusión que con presión, non? Eso é o que eu quero que entenda o equipo. Eso non quere dicir que deixe de traballar, non moito menos, nin de correr, hai que sufrir moito para ganar partidos, pero con ilusión por manternos onde estamos. Xo vimos en algún destes últimos partidos, non? Sobre todo deses partidos eses tres de nunha semana, non? Onde se pedía moitas veces, bueno, pues, ter máis control de non facer moito partido largo, de ida e volta, co esforzo que podía supoñer en unha semana xogar 3 partidos. Eu creo que o equipo por momentos, cando se pode poner no marcador, está mellorando moito no control do xogo, non? Porque, bueno, os partidos piden outra cousa moitas veces e o estamos lendo ben. Bueno, en ese sentido estou contento. Estou un pouco máis preocupado a veces polo sentido de empezar sempre perdendo, non? De que ese primeiro golpe o levemos nós. Eso sí que me preocupa, porque de que acabes gañando, bueno, pues é algo que creo que temos que mellorar. Vimos os últimos partidos aquí, non? Ganamos a Leganés, ganamos a Salamanca. Bueno, pues vamos a pensar en seguir en esa boa xeira, porque bueno, de aquí ao final de Liga nos quedan pues, o 50% dos partidos aquí, non? Eso é moi importante as alturas nas que estamos, as diferencias que hai na clasificación. O noso campo pues, pode dictar, non? De onde vamos a acabar a Liga, así que cada 3 puntos que xogamos aquí a partir de agora son un verdadeiro tesoro.